Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro, o último preguntoiro desta semana e tamén o último deste 2016. Mañá remata este ano e, como saben, nesta semana estivemos facendo balance, ou estiveron facendo balance os membros da oposición sobre o que foi o goberno aquí en Santiago. Un balance que imos coñecer hoxe tamén por parte do propio equipo de goberno, por parte de Compostela Aberta. Acompáñanos María Rozas, tenente de alcalde e concelleira de Economía e Facenda. María, benvida unha vez máis. Gracias, boas. Pois, María, como dicíamos, foi unha semana de facer balances, de facer valoracións, porque remata este 2016, que é o primeiro ano completo no que goberna Compostela Aberta. O 2015 foi metade co PP, un ano no que gobernaron vostedes tamén co seu orzamento. E xa sabe que as valoracións, xa supoño que ten coñecemento, non foron moi positivas por parte da oposición, ou nada positivas, podo dicir. Imos comezar a debullar un pouco algunhas das cuestións que se foron dicindo aquí para que vostede tamén dea a visión por parte do goberno. Coincidiron na oposición en falar na xestión do día a día e da incapacidade deste goberno para xestionar os problemas diarios. Vostede que diría esa afirmación tan rotunda? A labor da oposición é criticar e fiscalizar ao traballo do goberno, non? Deberían de ser críticas constructivas, pero a maior parte das veces estamos ver que non, que ao final o que priman son os intereses de partido. Eu creo que neste ano, 2016, hai balance positivo en moitas cuestións, hai cuestións clave que se viron, que foron positivas para a cidade de Santiago, está esa captación de fondos que fixemos de parte do goberno e que ten o seu reflexo nos orzamentos do 2017, non? É un orzamento expansivo en parte gracias a toda esa captación de fondos que houbo durante o ano 2016 e que nos permite agora facer políticas que ata o momento non pudimos, non? Que ademais incrementa de forma considerable calquer fondo europeo que tivera ata o momento o Concello de Santiago. Estou a falar de 10 millóns de euros de fondos europeos, estou a falar do convenio ca Federación Galega de Fútbol que nos permitirá facer obras de calado no Estadio de San Lázaro, estou a falar do 1,5 millón para renovar o alumiado público. A verdade que aí houve un esforzo importante nesa captación de fondos para o 2016. Tamén houve unha aposta polo social, porque para nós é clave a parte social da cidade de Santiago, non? En ese sentido, o orzamento do 2016 incrementouse un 27% en comparación co orzamento do Partido Popular. Isto permitiunos sacar adiante unha renda básica que é a Compostela Máis, non? Que permitirá a moitos veciños e veciñas de Santiago en problemas ou en risco de exclusión social ter unha renda básica. Que máis creo que hai que destacar do balance do 2016? Pois creo que é necesario destacar esa aposta polo mantemento tamén. Sacamos un gran contrato, un contrato de mantemento de máis de 1 millón de euros, que nos permite tapar as fochancas propias e as fochancas alleas, porque os técnicos valoran que a actual situación das nosos viais e das nosas beirarrúas é do abandono de fai un lustro. Por poñer un exemplo, nos temos un contrato de mantemento de 1.200.000 euros, o que destinaba a mantemento o último goberno, o Partido Popular, eran 300 e pico mil euros. O sea, a diferencia é importante, non? A nos isto permitirá-nos ter a cidade nunhas condicións boas en menos de 2 anos. Hai máis cousas que creo que son necesarias destacar. Comezamos un proceso de orzamentos participativos, demoslle a oportunidade aos veciños e veciñas de Santiago de decidir o destino de 1.100.000 euros. É a primeira vez que isto acontece na historia do Concello de Santiago. En ese sentido, tamén estamos satisfeitos, non? Eu creo que iniciamos políticas de cambio, políticas rupturistas co que se viña facendo no Concello de Santiago nos últimos anos e así continuaremos cara ao futuro. Mais eu creo que cando se fala do que aconteceu durante un ano non podemos pretender que todas as políticas se fagan nun único ano, nin sobre todo podemos pretender facer parches, non? Hai unha proposta de cidade por parte de Compostela Aberta e hai que ir facendo paso a paso e non parcheando.
Falaba vostede dese mantemento da cidade, que é unha das claves que se inclúen tamén no primeiro borrador que nos presentaron dos orzamentos de cara a 2017. Dende a oposición foron moi críticos especificamente con ese tema, co do mantemento. Vostedes creen que foron eficientes ou eficaces co mantemento da cidade? Eu creo, e non o creo eu, está á vista de todos, que o mantemento da cidade é un tema que estivo abandonado pois nos últimos anos. Decía antes, os técnicos valoran un lustro de abandono, non? Podemos ir á hemeroteca e veremos que o tema das fochancas é un tema repetido xa desde o ano 2009-2010, non? En ese sentido, nos pusemos pois as ferramentas para acabar con este problema, que é un problema grave que tiña a cidade, agora menos, pero que aínda hai bastantes zonas que solucionar, non? Nas que traballar. É 1.200.000 euros, isto significa que ten unha tramitación administrativa, un contrato administrativo que leva bastante tempo, era moi esperado e agora pois, permitirános ter a cidade arreglada en tema de mantemento de vías e de beirarrúas pois nun prazo máximo de 2 anos. Apuntaba vostede tamén na anterior resposta esa idea de romper coa política que se facía anteriormente en Santiago, esa idea rupturista, pero é certo que a oposición nas súas valoracións, nos seus balances, fala de que finalmente non cambiou moito a cousa, que foi unha decepción de goberno, que non aportou esas novidades, ou mellor, ou esas premisas coas que se presentaban co seu programa electoral. Vostede pensa que é unha sensación que hai na oposición ou que pode haber esa sensación na cidade de alguna maneira? Que finalmente non cambiou nada? Non penso ningunha das dúas cousas. Penso que é a sensación que quere dar a oposición, porque é un discurso moi conveniente para determinada parte da oposición, non? Esa pantalla de fume de en Compostela non cambiou nada. En Compostela hai 1,5 millón de euros para unha renda básica que antes non había. En Compostela o primeiro orzamento de Compostela Aberta incrementou 27% en políticas sociais en comparación co ano anterior, incrementou 4 veces o mantemento da cidade, atopou fondos que non hai na historia, fondos de outras administracións que non hai na historia de Santiago, polo menos reciente, pois unha captación de fondos similar, non? Abriu procesos participativos para que a xente tivera non só capacidade de participar, posibilidade de participar, sino tamén de decidir. Cambiaron cousas, claro que cambiaron. Ese proceso de orzamentos participativos dentro do propio orzamento foi moi criticado precisamente por Agustín Hernández, polo voceiro do PP. Consideran os populares que é un pouco unha pantalla, que realmente participou, non se seleccionaron perfis moi concretos, senón que participou xente un pouco en xeral, que non está moi acotado quen foron esas persoas que finalmente decidiron participar. Non sei vostede que teria que... Eu entendo que o Partido Popular lle interese acotar a xente que quera participar, pero esa non é a filosofía de Compostela Aberta. A filosofía de Compostela Aberta é que participen todos e todas as veciñas de Santiago. Esos son os orzamentos participativos. Non están limitados a sectores ou a xente. Eso non é unha democracia, non? Entonces, nese sentido, foron orzamentos que estiveron abertos a todos os veciños de Santiago. Todo que estivera empadronado en Santiago podía votar as súas propostas e así é tamén unha democracia participativa, non esa posibilidade de voto e decisión directa. O Partido Popular eu entendo que non comparta con nós o proxecto, porque o Partido Popular non comparta a democracia participativa, porque durante os 4 anos de goberno do Partido Popular non só non implementaron ningunha fórmula de participación a través de orzamentos participativos, sino que eliminaron, cargáronse as que xa existían ata ese momento, que son os consellos non de relacións veciñais ou outro tipo de consellos que tivemos que poñer en marcha e que aínda continuamos poñendo en marcha por parte de Compostela Aberta. Entonces, eu entendo que o Partido Popular pois non comparta o noso posicionamento, pero o noso posicionamento de orzamentos participativos ten unha historia detrás, é unha novidade no Concello de Santiago, pero é algo que se leva facendo con moitos éxitos en outros moitos lugares do mundo, como pode ser Porto Alegre desde o ano 89.
Considero exitoso, polo tanto, ese proceso, Eu novidoso. considero exitoso por varias razóns. Primeiro, porque a participación foi boa para ser o primeiro ano se comparamos con outras cidades os primeiros anos, non? Segundo, porque temos aí unha serie de propostas que foron incorporadas de forma automática no orzamento do 2017, no borrador, que son interesantísimas e que son froito dos veciños e veciñas de Santiago, por poñer algún exemplo, cubertas para parques infantís, que, bueno, Santiago é unha cidade que chove moito, é casi impensable que non teñamos parques infantís cubertos, non? E a verdade é que nese sentido pois é un proceso moi enriquecedor por contacto cos veciños e coas veciñas e tamén por darlles a posibilidade de ter pois unha relación máis directa co Concello e ter a posibilidade, sobre todo, de decidir. Tamén é certo que haberá moita xente que se pregunte como se fixo finalmente a selección deses proxectos, porque é verdade que os veciños de Santiago podemos ter moitas ideas, cada un da zona onde vivimos, pero depois non hai cartos para todo. Por tanto, non sei un pouco como foi esa selección. Non houve selección por parte do Concello, a selección foi aqueles proxectos que foron máis votados polos veciños e veciñas de Santiago ata alcanzar o orzamento que había existente, non? Ata ese punto, pois os que foran máis votados incorporáronse ao orzamento. Despois sí que é certo que en medio rural, na parte do rural, pois incorporamos por vontade propia, por parte do goberno, propostas que se quedaran fora por cuestións orzamentarias, nos orzamentos participativos, pero que fixeran as persoas que participaran, non? E que, ademais, pois, unha grande parte delas pois eran demandas de facía tempo da Asociación de Veciños ou da xente do rural. Entonces, pois a voz propia decidimos incorporalo tamén no proxecto de orzamentos participativos. Seguindo un pouco con esas valoracións que nos facían os distintos representantes da oposición, falaban desa falta de proxecto de cidade e unha cuestión que xa apuntaron na valoración do 2015, seguen a insistir nese punto. Por iso preguntolle cal é o proxecto de cidade que ten Compostela Aberta e se non o pode exemplificar de alguna maneira en algo que poidamos ver realmente. Pois eu creo que o proxecto de cidade de Compostela Aberta está bastante claro que neste ano e medio pusemos as bases para plasmalo na cidade, non? Un reflexo delo é o orzamento do 2017. Os orzamentos do 2017, por etiquetalos de alguna forma, dicimos que son uns orzamentos ecosociales. Isto representa o que quere Compostela Aberta para Santiago, non? Quere pois unha cidade social e por iso fixemos un incremento importante no orzamento de políticas sociais. Queremos unha cidade tamén no que os investimentos non sexan só cementos, sino que sexan infraestructuras básicas para Santiago e que ademais estean pensadas para a xente, que sexan investimentos para facer unha cidade máis accesible, como pode ser o que estamos introducindo no orzamento do 2017, non? E por outro lado, tamén queremos pois unha cidade que sexa de orgullo para os santiagueses e santiaguesas, por eso esa aposta polo mantemento, por eso esa aposta polo reequilibrio territorial, que non estean abandonados os parroquias ou rural, como sí que acontecía nos últimos anos, e sobre todo para o que somos santiagueses e santiaguesas esteamos orgullosas da nosa cidade que é a capital de Galiza, que é a capital do país, non? E que durante moito tempo pois foi motivo de orgullo para os santiagueses e santiaguesas e deixou de selo nos últimos anos. E vinculado a eso tamén está a actividade cultural. Santiago sempre foi unha cidade con unha actividade cultural moi dinámica e que, pois, os que somos de Santiago presumíamos desto polo resto de lugares do mundo polo que íbamos, non? En ese sentido vai tamén a proposta de Compostela Aberta, non? De volver a apostar pola cultura que no Concello de Santiago veu como mermaban os seus orzamentos pois nos últimos anos e especialmente nos anos do Partido Popular. Bota por terra, polo tanto, vostede unha afirmación tamén moi contundente que nos facía Agustín Hernández, neste caso o PP, do desmantelamento da vida cultural en Santiago, con problemas para designar a xerencia do auditorio, para facer programación, non corresponde á realidade segundo vostedes. Non fai falta que eu conteste esta pregunta do Partido Popular de Agustín Hernández. A xente que vive en Santiago ve o cambio que houbo en actividade cultural en comparación cos anos do Partido Popular, non?
Eu entendo tamén que ao Partido Popular lle poda costar entender o tema da xerencia do auditorio, porque non o pusemos a dedo, senón que decidimos abrir un proceso para no que se poderá presentar quen quisera para decidir quen iba a ser o xerente do auditorio. Isto vai, pois, en contradición co que fixo sempre o Partido Popular, que foi poñer a xente a dedo. Eu entendo que lle poda xerar, pois, contradicións a Agustín Hernández, pero é o modelo polo que apostamos desde Compostela Aberta. Unha vez que imos rematar o ano, é certo que coa programación do Nadal tamén houve certos problemas de sobra coñecidos, xa temos falado moito dos problemas co alumeado, problemas na súa instalación e o problema para instalar a pista de xeo porque quedou nun principio o concurso deserto. Son algúns dos exemplos que dá a oposición para falar desa mala xestión ordinaria. Vostede a que achaca todos estes problemas? Non é a primeira vez que un concurso queda deserto no Concello de Santiago con Compostela Aberta, co Partido Popular, co Partido Socialista, co Bloque Nacionalista Galego. É algo que acontece na administración pública, non só local. Na Xunta quedan concursos desertos habitualmente. O alumeado de Nadal no Concello de Vigo quedou deserto e tiveron que ir a por outro procedimento. Non é o habitual. O habitual non é que se faga a cuestión, que se faga ruído de temas que son pois habituales e que non salen do ámbito administrativo ou que non deberían salir do ámbito administrativo, non? Non tes posibilidade por parte da política, por parte dos gobernantes políticos de decidir se un concurso vai a quedar deserto ou non. Os concursos quedan desertos e despois hai outros mecanismos dentro do procedimento administrativo. Sempre foi así. O que non sempre foi así foi o ruído interesado que hai ao redor, non? Sí que é certo, recoñecemos que tivemos un problema co alumeado de Nadal, de feito tomamos pois cartas no asunto, decidimos sancionar, abrir un expediente á empresa que se lle adxudicou, foi unha empresa que se adxudicou nun procedimento aberto, nunha mesa de contratación onde forman parte todos os grupos da oposición, onde houve unha valoración e foi a que máis valoración, máis puntuación conseguiu, non estamos satisfeitos co servizo. En ese sentido, pois, abrimos un expediente que é o que nos permiten pois, o procedimento administrativo facer. Imos deixar xa o balance, ímonos adentrar un pouco máis neses orzamentos de 2017, aínda que vostede xa foi mencionando diversas cuestións. Coñecíamos estes días ese borrador de cara a elaborar definitivamente os orzamentos pro ano que ven. En primeiro lugar, como considera vostede que foi recibido ese borrador pola oposición? Deron varias roldas de prensa os seus voceiros, criticaron certas cuestións, pero a súa sensación persoal como concelleira de Economía e Facenda encarregadísima deses orzamentos, vostede que recibiu? Pois nas reunións que mantivemos nos con eles en ningún momento recibimos comentarios malos sobre o orzamento. Ao contrario, as valoracións que se fixeron nesas reunións de orzamento foron sempre positivas, non? Outra cousa está despois a escenificación que poden facer pois a través dos medios de comunicación, a través das roldas de prensa, por outros intereses, pero nas reunións houve bo ambiente e en todo momento as valoracións non foron negativas, non? É un orzamento demais que comenzamos a negociar, a dialogar en outubro, a principios de outubro, leva varias reunións en riba este orzamento e, ademais, pois leva moitas propostas da oposición, non? Temos 22 propostas incluídas no orzamento que presentou o Bloque Nacionalista Galego, incluímos tamén mocións que foran aprobadas en pleno, que foran presentadas polos diferentes grupos da oposición. En ese sentido, entendemos que é un orzamento moi coral e moi inclusivo que representa pois a maioría da cidade, non? De feito, chama a atención ese título que lle deron a ese borrador, o orzamento coral. Que queren reflexar que hai un consenso para facer ese orzamento ou que significa un pouco de orzamento coral? Pois quero reflexar que non é un orzamento só de Compostela Aberta, senón que é un orzamento onde se fixo un esforzo importante por incluir propostas dos outros grupos da oposición, non? É un orzamento polo que se fixo un esforzo de que os grupos da oposición se viran reflexados e integrados nel, non? En ese sentido, pois é coral, non é un orzamento só de goberno, senón un orzamento que entendemos que pode representar, como decía antes, a maioría da corporación municipal.
Sen embargo, vostede sí que facía fincapé nesas 22 propostas que se inclúen despois da batería que achegou o BNG, pero dende o Bloque non estaban tan satisfeitos. Falaba Rubén Cela de que non era para tanto a cousa. Non sei vostede que nos podería dicir ao respecto. Ai, perdón, que estou... Si podemos deixar que respire María, porque esta levamos, o certo que levamos unha semana que temos a moita xente enferma, tamén o voceiro do PSOE, Paco, viña un pouco acatarrado, estamos todos así, o tempo, Son as María. datas, sí. En relación ao BNG, eu teño que destacar co BNG de que tivemos moitas reunións, de que ademais o ambiente foi moi bon, toda a negociación cos orzamentos, o BNG tivo unha actitude moi propositiva, moi activa, por parte do Goberno temos o que agradecer, non? Fixo unha batería de propostas pois amplia, unha batería de propostas na que unha maior parte está incluída no orzamento, non? Se o Bloque Nacionalista Galego quere puntualizar algunha das cuestións, nós estamos abertas a puntualizar, a facer modificacións pois puntuais, a cambiar algunha cousa por outra ou a aclarar. A nosa disposición a mellor hacia Bloque, non? Porque ademais, insisto, tivemos unha relación moi boa en todo este proceso de negociación, non? Faltan propostas do Bloque no orzamento? Sí, faltan algunhas das propostas que presentou, non podían estar todas, tamén faltan propostas de Compostela Aberta nese orzamento, tamén tivemos pois, que desistir de incorporar propostas, creo que todas as concellerías, porque os recursos pois, son os que son, non? Gustaríanos ter máis recursos, pero son limitados. Neste caso, o PSOE e o PP, que papel xogan nestes orzamentos? Pois en todo momento dixemos, e así o mantemos, que os nosos socios preferentes son o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, por un motivo moi claro, que esa pois, similitude en programas e similitude, ao mellor, en pensamentos e vontades para a cidade de Santiago, non? A relación co PP foi moi boa, tamén no proceso de negociación, o Partido Popular presentou tamén propostas de orzamento, incluímos algunhas das súas mocións que presentan en pleno, e por parte do Partido Socialista, pois non nos avanzou propostas de que quería incorporar nese orzamento, non? Se estaban agardando a ver o borrador para logo, segundo nos explicou Paco Reyes, para logo facer aportacións, non? Bueno, repito, tivemos a primeira reunión a principios de outubro, a primeira. Pedimoslle aos tres grupos da oposición que nos fixeran chegar as súas propostas, porque sempre é máis doado incorporar propostas a un borrador desde o principio, que despois modificar un borrador pois xa avanzado, xa realizado, xa con todos os documentos técnicos e, sobre todo, en estas datas, a finais de decembro, non? Isto foi a petición que lle fixemos aos grupos da oposición, así como que lle pedimos que priorizaran as propostas da EDUSI, o sea, os fondos europeos, os 10 millóns de euros de fondos europeos, que querían ver incorporados de forma plurianual nos orzamentos dos seguintes anos, non? Así o fixo o Bloque Nacionalista Galego, así o fixo o Partido Popular, lamentablemente, pois do Partido Socialista non tivemos esa resposta, non? O lamentamos porque nos gustaría, con agrado, huberamos introducido propostas realizadas polo Partido Socialista nos orzamentos do 2017. Se non temos propostas, pois é difícil incorporalas, non? Bueno, pois para rematar, a partir de agora, unha vez presentado ese borrador, supoñemos que haberá máis conversas para ver como se pecha finalmente ese documento. Que expectativas ten vostede, que expectativas ten o Goberno cos orzamentos? Non sei se hai algunha data para cando puideran estar xa pechados. Pois, sí, o objetivo que temos é levar os orzamentos nun pleno de xaneiro. Telos, pois, a mediados de xaneiro, poder ter ese pleno de orzamentos. Non queremos alongar demasiado todo este proceso. Temos a experiencia do ano anterior, no 2016, tivemos un proceso de negociación de orzamentos que durou 5 meses. Eu creo que eso non beneficia a ninguén, non? Entonces, hai un borrador de orzamento, un borrador que é expansivo, incrementa pois máis de un 3% en comparación co ano anterior, e ademais hai unha reducción da débeda, incrementanse os investimentos, duplícanse
os investimentos en comparación co ano anterior, hai un incremento de cultura, hai un incremento de o que chamamos Compostela Verde, porque hai unha aposta polo medio ambiente, polas sendas peonís, polos parques. Creemos que un orzamento, ademais, como decía antes, que inclúe pois a todos os grupos da oposición, especialmente o Bloque Nacionalista Galego, non? En ese sentido, o que necesita a cidade é aprobar ese orzamento canto antes, e a nosa vontade é presentalo nun pleno pois a mediados de xaneiro. Bueno, pois estaremos pendentes de como evolucionan finalmente os orzamentos, que ascenden a preto de 103 millóns de euros, que creo que non dixemos a cifra, pero os que nos estiveron vendo durante toda esta semana seguro que xa non la escoitaron mencionar moitas veces. Rematamos aquí, María, como decíamos, mañá despedimos este 2016, o mesmo que lles desexei a todos os voceiros da oposición, desexo a vostede tamén que teña unha boa despedida e unha boa entrada no 2017. Igualmente a vos. E a vostedes tamén que desfruten dese fin de ano e do comezo deste 2017. Moitísimas grazas por acompañarnos, como sempre, aquí no Preguntoiro. Volveremos a semana que ven.